Ben, agora toca unha charla informativa sobre doazón e transplantes de Marta Álvarez Vázquez, da Coordinación de Transplantes do Sergas. Un forte aplauso. Moi boas tardes, agora mellor. Un afectuoso saúdo para todos os pais, para todos os mestres, profesores, sobre todo para os rapaces. Encantoume a obra, parabéns, moi divertida, moi bonita. Espero que pola vosa parte pois fora para aprender e para divertiros tamén. O meu nome é Marta, sou enfermeira, traballo na Coordinación de Transplantes e parte do meu traballo consiste en falar a xente de que vai isto da doazón e os trasplantes de órganos e de tecidos. Como Pinocho, que precisaba dun corazón, hai moita xente, máis de 300 persoas en Galicia, máis de 5.000 en España, que cada ano rematan as listas de espera esperando un órgano para poder seguir vivindo. Dunha maneira moi sencilla, hoxe é un día en que todos queremos divertirnos, non pretendo ser un tostón, pero dunha maneira moi sinxela imos tratar de entender en que consiste este tratamento. Un tratamento que foi posible que moitas persoas teñan unha segunda oportunidade de vida. E ademais é un tratamento que non se pode realizar se non é porque vivimos nunha sociedade aberta e solidaria coa doazón. De acordo? Imos empezar, pois, comenzar dicindo que o trasplante, ao longo deste ano, se non me equivoco, estivestes traballando acerca da doazón e os trasplantes co Salvavidas, co Plan Proxecta. Seguro que moitas das cousas que vos vou a contar xa as coñecedes os rapaces que traballesteis nisto durante este ano. Ben, comenzar dicindo que o trasplante é un tratamento que se realiza nun hospital, sí ou non? Se realiza nun hospital, o realizan médicos e enfermeiros como calquera outro tipo de tratamento, pero hai algo que o diferencia respecto aos demais tratamentos, e que é necesario que a sociedade, que todos nós digamos que sí a doazón para que haya órganos que podan ser trasplantados. Si podemos tener moi bons hospitales, moitos médicos e moitas enfermeiras preparadas para o trasplante, pero se non temos órganos dispostos como o corazón de Pinocho, non os podemos trasplantar. Polo momento dependemos da vontade da xente. Polo momento ainda non se poden fabricar órganos artificiais que nos podan devolver a vida ás persoas que o precisan. De acordo? Este é o punto que máis diferencia respecto a outro tipo de tratamentos. O trasplante é un tratamento, ademais, por desgracia, sin alternativas para a xente que está en lista de espera. O que precisa dun órgano para seguir vivindo necesita deste órgano. Non hai ni tratamento médico ni cirúrxico que lle poda salvar a vida. Sabedes que órganos poden ser trasplantados? Donados e trasplantados? O fígado, o ril, as córneas dos ollos, os pulmóns, os dentes non. Bueno, non va desencaminado. Hai un tratamento que reciben como 700 personas ao ano en Galicia que consiste en oso triturado que se utiliza moito en reconstruccións maxilofaciais. Vale? É un oso triturado, non é o dente en sí. Que máis pode ser trasplantado? De órganos, o corazón, o páncreas tamén, que é o que produce insulina, vale? Son moitos. A médula, que é un tecido, moi ben tamén. O sangue tamén pode ser doado, verdad? E infundido a unha persoa que o necesite. Como veis, se aproveita todo, vale? Somos moi ricos en fonte de muchas cosas que poden ser doadas tanto en órganos como en tecidos. E as persoas que están en lista de espera para recibir os órganos son persoas que reciben a vida gracias a este trasplante e que de outra maneira non poderían vivir. Viven e poden ter unha boa calidade de vida. Falamos tamén de que o trasplante é un tratamento moi complexo
Por que? Porque precisa de moita xente que traballa cada vez que aparece un doante. Cada vez que se produce un donante de órganos, unha persoa morta que chega a ser donante, son máis de 100 as personas, máis de 100 personas as que traballan para ese doante que aparece en calquera hospital de España. Por que? Porque vamos a tener médicos e enfermeiras que van a cuidar desos órganos desa persona xa morta para que vayan nas mellores condicións posibles a aquelas personas que os van a recibir. Pero tamén vamos a tener médicos e enfermeiras nos hospitais donde están as persoas que van a recibir esos órganos. Me explico? E ademais todo isto contra o reloj, moi rápido. Se temos un doante no Hospital de Santiago e o que vai recibir o pulmón ou o corazón está en Barcelona ou en Sevilla, ese órgano ten que estar posto en menos de 4 ou 6 horas. Como credes que transportamos os órganos? En avión. Traballamos moito cos aeroportos cando son distancias largas e tempos moi curtos, porque non hai outro remedio. Vale? Se hacemos un traslado dun órgano de Santiago a Coruña, podemos facelo en ambulancia ou incluso en coche. Pero a longas distancias, grandes remedios, aeroporto e pa diante cos equipos. Vale? E por isto que decimos que é un tratamento moi complexo, moita xente traballando, moi organizados todos e todos a contrarreloj. E, sobre todo, o que é máis característico do trasplante é que é un tratamento solidario e que depende da vontade de todos. Aquí estamos todos. Están os enfermos, aquí están as persoas que teñen unha mentalidade aberta á doación e que van a decir que sí á doación, e aí ten que haber tamén unha xestión sanitaria que dé axilidade a todo isto e que dé solución a todo isto, pero é un tratamento que depende de todos. Preguntábamos moitas veces, mirade, esta mesma charla escoitaron 5.000 chavales o ano pasado, o curso pasado, e os preguntamos o seguinte: seríais doantes de órganos ao morrer? Sí. Ao morrer sí, verdad? Mentras non, lóxicamente. O ano pasado, o 80 e pico % de vosotros dijisteis, que sí, que doaríais os vosos órganos. Tamén os facemos a seguinte pregunta: no caso de morte dun familiar que nunca dixo nada sobre a doazón, doaríades os seus órganos? Non. Aquí hai máis dúbidas, verdad? O ano pasado, a mitade de vos dixestes que sí, a outra mitade non sabe, non contesta. Pero fixadevos na seguinte pregunta: se este familiar en vida dixera que sí a doazón, respetarías a súa vontade? Sí. Sí, aquí o sí é maioritario. Casi o 100% de vosotros decides que sí. Detrás de cada charla ou de cada campaña sobre a doazón de órganos, o que se busca é que a xente se pronuncie, que o diga, o que quere facer. É a única maneira do que o seu entorno sepa o que quere facer cos seus órganos cando xa non os precise. De acordo? Isto é moi importante. Sempre o que se busca, por iso interesa tanto que se fale sobre este tema, porque é a única maneira de que a xente diga estou de acordo ou non estou de acordo. Dime. Falades comigo? De acordo. España vai ben en isto da doazón, si ou non? Somos primeiros, segundos, terceiros no mundo, que somos? Primeiros. Somos o país que durante máis de 22 anos somos líderes mundiais en doazón e en trasplantes. Un ano como o ano pasado, 2016, houbo no noso país máis de 2080 doantes de órganos. Isto o que foi posible é que máis de 4.000 persoas poderan recibir un trasplante de órganos. É unha actividade importantísima, do que nos tenemos que sentir orgullosos tanto da sociedade que temos como do sistema sanitario. De acordo? E isto é algo que conseguimos entre todos. Sabedes que se pode doar en vida, verdad? Sí. Se pode doar en vida órganos como un ril. De acordo? Este é o órgano que máis se doa en vida. Pero a gran maioría dos nosos doantes son doantes falecidos,
que xa morreron, que xa non precisan esos órganos para nada. Creedes vos que é fácil ou difícil morrer en condicións de ser doantes de órganos? Vale calquera que se morra? Non. Como hai que morrer? Sabe algún de vos? Morrer sanos en enfermedades transmisibles. Morrer en unha UCI, unha unidade de cuidados intensivos. Tan só un de cada 100 que morre nun hospital morre en condicións de ser doador de órganos. É moi difícil chegar a ser doante. Calquera de nós ou de nosa familia temos 4 veces máis de posibilidades de necesitar un órgano que de chegar a ser doante. Ser doante é moi difícil porque hai que morrer nunha determinada maneira, nunhas determinadas condicións. A morte só hai unha morte, que é a que todos coñecemos, pero a morte se chega porque o corazón deixa de funcionar ou ben porque o cerebro deixa de funcionar. É o que chamamos morte cerebral ou morte encefálica. O cerebro deixa de funcionar, deixa de emitir órdenes e o resto dos órganos non funcionan, prodúcese a morte. Se este tipo de morte, a morte cerebral ou a morte por parada cardíaca, se produce nunha UCI, ali temos a maquinaria e a medicación precisa para manter un corazón latiente de maneira artificial, de maneira que o resto dos órganos sigan recibindo sangre coa única finalidade da doazón e o trasplante. Estamos mantendo un corazón latente dunha persona que xa morreu. Entendedes isto? A persoa está morta. Por iso é tan difícil chegar a ser doante de órganos. A parte, non poden ter, como decía o compañeiro, ninguna enfermedade transmisible para non transmitila ao receptor. De acordo? A morte é unha. A morte cerebral é morte. Non é o coma, ni un coma irreversible. Nun coma, unha persoa pode tener unha actividade cerebral, inda que sexa mínima, que o mantén mínimamente vivo. Hai unha proba como un electroencefalograma, que o vedes aquí. Sabedes o que é un electrocardiograma? Cando nos registran a actividade do corazón. Isto é o mesmo, pero na actividade cerebral. Este é o electroencefalograma dunha persona con unha actividade cerebral mínima, pero que está viva. Falamos de doazón nunha persoa que está morta, que non ten actividade cerebral ninguna, como sucede cando vemos nas películas a liña plana do monitor que fai pi e que todos sabemos que esa persoa se morreu. Vale? Por tanto, a gran maioría dos donantes do noso país son doantes mortos, que donan todo tipo de órganos e tecidos. E no caso de dos doadores vivos, o órgano que máis se doa é o ril. De acordo? Que pasa? Como se distribúen, como se elixen aos receptores ideales para os órganos dese donante? Cada vez que se produce un donante en calquera hospital de España, o coordinador de trasplantes, que é o médico que está encargado deste proceso, chama a Madrid a Organización Nacional de Trasplantes e dille: ten un doador destas características, grupo sanguíneo, o peso e a talla. Hai que ter en conta tamén o peso e a talla. Non é o mesmo un órgano dunha persoa de 100 kg de peso que dunha persoa de 50 kg de peso. Hai que ter en conta tamén a lista de espera, xente que ten preferencia nesa lista de espera, etc. Pero, a vez, imos ter en conta tamén a distancia. O que decíamos antes, precisamos de moi pouco tempo, é necesario que o traslado dos órganos sexa en moi pouco tempo. Polo tanto, si en Galicia temos un receptor compatible na lista de espera de Coruña ou de Santiago, esos órganos van para o paciente que está en lista de espera na nosa comunidade. Se non temos persoas compatibles na nosa comunidade, van a zona 1, a zona norte. E se na zona norte non hai un receptor compatible para esos órganos, van para o resto do territorio nacional.
En caso de que en toda España non tengamos ningún receptor compatible para esos órganos co mesmo grupo sanguíneo, etc., que facemos cos órganos? Os desechamos? Non, a donde van? A outro país de Europa, verdad? Al fin e al cabo, París ou Londres poden estar a hora e media en un pueblo. O máis importante é a nosa responsabilidade é que detrás dun órgano sabemos que se non se pon por falta de búsqueda hai unha persoa que morre en lista de espera. Por eso é tan importante a organización. É un modelo de cohesión onde todos os doentes do país se centralizan na ONT e a partir de aí se buscan. Inicia a búsqueda para o receptor máis compatible. Estes criterios clínicos e territoriais os seguimos sempre, excepto nunha ocasión, que é o que chamamos código cero ou urxencia cero. Un código cero ou unha urxencia cero é, sabedes o que é? Que é importantísimo. Que esa persoa, se non é trasplantada nuns días, 5 días, unha semana, esa persoa pode morrer. Primeiro órgano compatible que surda en territorio nacional vai para o código cero. De acordo? Foi moi... Acabei, moito tosto. Non? Ben, acompáñame sempre Lola. Lola é unha persoa que ten moitísimo mérito, moi valente, porque os vai a contar a súa testemunha, que non é nada fácil contar isto ante persoas que non coñecemos. Isto faino moi ben Lola. Bueno, vou intentar falar sin micrófono, pero se non me escoitades falo con el, Escoitades máis xente de atrás? Eso dáseme moi mal. Bueno, pois eu nací con unha enfermedade de nacimento, vou non facer moi breve para que non estemos aquí moito tempo. Ademais hai outro pai de outra chica que tamén quere falar. Entonces eu nací con unha enfermedade de nacimento e cando naqueles anos era imposible que facer o trasplante. Entonces, con 22 anos, tuve un accidente de coche, descubriron unha enfermedade e a raíz de aí botei moitos anos hasta os 37 que entrei en lista de trasplante. Estou trasplantada de fígado, que non vos lo dixen. Entonces botei desde os 22 anos que tuve un accidente hasta os 37 vivindo moi mala calidade de vida. E me viña continuamente ao hospital. Eu empezaba cos dolores abdominales, poñíame mal e tiña que ingresar. A primeira vez cando tuve un accidente ingresei, pois son 3 de setembro e fume para casa pois como rapaces, nas vacacións de Navidad. Despois das vacacións volvín a ingresar, operaronme unha vez e estuve, bueno, pois poucos días. Aí ao mellor estuve 20 días ou así ingresada e despois fume para casa, pero a partir de aí que os médicos non é como hoxe, vamos, calquera que vamos ao hospital, os médicos contannos a nós os enfermos o que temos. Daquela non nos lo contaban a nós, decíanos sempre a familia que nos acompañaba. Os enfermos nunca nos enterábamos do que tiñamos. Entonces, eu nesos todos anos nunca me habían dito o tipo de enfermedade que tiña, ni nada. Eu iba ao hospital, poñíame mal, botaba mellor 2 meses ingresada, volví